Que grandes os nenos e nenas. Que grandes estos nenos e nenas. Ahora chegan os nenos de quinto de educación infantil coa canción para traballar nun restaurante. Camareiros, cociñeiros, clientes, músicos... Uf, morro ca fame. Aproveitarei que están aquí para pedirlles unha empanada de zambuliñas, xa que vai sendo hora de comer.